O campo da feira será escenario este sábado do Festival Rúas Vivas. Arrancará xa pola mañá con actividades para nenos, un mercado de artesanía e sesión vermú. Ao longo da mañá teremos un mercadillo de artesanía, aquí colocado ao longo do campo da feira. Tamén unha actuación de trémola animación para os máis cativos. E, por suposto, unha romería con unha pulpeira e demais food trucks que van a estar aquí para que pasemos un día agradable. Quero aproveitar para agradecer a todo o mundo que fai posible este cartel, que é a Asociación Acreva, que tamén vai estar connosco, Noia Histórica, que participa activamente con un sorteo, a Sociedade Liceo, que sempre co seu compromiso permite que estas actuacións e estes eventos saen adiante, Alquinoia, Noia Limpa, que é unha asociación tamén daqui local, e tamén Club Batín, que tamén se suma á organización deste festival. A partir das 6:30 da tarde darán comezo os concertos cun cartel composto case na súa totalidade por artistas noieses. DJ Clo, a primeira sesión de DJ para amenizar un pouco a festa, que empecen a vir todo o mundo. E logo empezará o primeiro concerto Karmas, que teño aquí algunhas compañeiras en representación. Logo tocará Zorza Bella, que temos aquí outros representantes. Logo Rome, aquí outro representante. E logo temos un convidado especial que é de Muros, non é de aquí, que é Elis Desia. E para finalizar a festa, temos a DJ Casanova, que tamén é de aquí de Noia, ou se non puido estar, pero vai a estar moi chulo e, bueno, vámoslo pasar ben. Este festival ten por obxectivo a promoción de grupos locais emerxentes, o tempo que complementa a oferta de ocio estival. E nada, somos un grupo bastante emerxente, xuntámonos porque nos aburríamos un pouco, e, bueno, somos 500 artistas que a ver que sale no concerto. E nada, facemos rock e así, covers por agora, e esperamos que vos guste, non sei. Continuar co legado da música en Noia. Eu son Pablo Romeu Rome, son daqui, obviamente, estudiei no Virxe do Mar, empecé xa fa bastantes anos, agora estou traballando de produtor aquí en Galiza, en Madrid, un poquinho por toda España, pero a verdad que sempre que me chaman de Noia é o máis importante de todos, así que sempre que me chamen aquí viremos.